Cero. Madre mía. Cuando caigas. Bueno, pues aquí está enterrado Pedro Arancalvete, que es un mozo de aquí de O Barrio de Atocha Monte Alto, que nació muy preso de aquí, na Rúa da Torre, de familia pues humilde, que empezó a ir a escola en galego, de Ángel Casal, fue o se ven querido profesor, también inducido por la personalidad y por el pensamiento e ideología de Casal, pues entró unas mocedades galeguistas, fue secretario de organización y también secretario general de Almacenes Galeguistas aquí en La Coruña. Participó activamente en la ideología nacionalista, dando mítines por aquí, preto de Sarra, Oleiros, todos los pueblos cercanos aquí a Coruña. Hay un dato que me gustaría subliñar, que deu un mitin contra a guerra no ano 36 xunto con unhas espadas importantes como era José Villaverde Velo, que estuvimos falando, que era secretario xeral da Confederación Galaica da CNT, que era unha organización moi importante aquí, non solamente a nivel de Galicia, sino a nivel de todo o Estado, pero aquí en Coruña tiña unha influencia a nivel sindical moi importante. Tamén deu un mitin con Xio Carré no Rosalía de Castro neste mismo mitin contra a guerra. E que casualidade da vida, os tres espadas que deu o mitin, por certo, Pedro Galán o deu en galego, o mitin non era moi habitual naquela época, e os tres morreron, foron paseados, os tres morreron no ano 36, tanto José Villaverde, como Xio Carré e como Pedro Galán Calvete. A Pedro, pois, o quitaron da cadea daqui da torre e o pasearon e apareceu, pois, morto na Corbeira, aquí no concello de Culleredo. Decía que era de hemorraxia, o que se decía naquela época foi de salvasemente, pois, como tantos outros homens e mulleres, salvasemente asesinado, non? E bueno, pois, decía Pedro, porque na placa é unha das cousas que lle gustaba comentar, era que a seus amigos e amigas lle daba a man con a esquerda, porque decía Pedro que saía do corazón e iba ao corazón do amigo, non? Eso pois era así, Pedro, non? Pois unha persoa pois humilde, aparte tamén foi un bo deportista, porque aquí temos moi preto daqui o Clube do Mar de San Amaro, que foi un dos fundadores estivo na súa primeira xunta directiva con 16 anos, con unha responsabilidade. E bueno, pois isto un poquinho, tampouco me quedo a alargar moito máis, porque seguro que tedes moita alguna fame, bueno, e nada máis. Moitas grazas, e de verdade aquí ao profesor Cuba, pois agradecerlle este recordo, esta lembranza de Pedro Galán. Moitas grazas a todos.